Os pequeclementinos viaxan no tempo. Un fermoso, aburrido e tranquilo día de maio, a mestriña está a facer un exame sobre a historia da antiga Roma. Cando de repente se decata de que alguén deixou unha nota para ela. Unha nota moi especial. Querida mestriña, deixei un agasallo moi especial no caixón da túa mesa. Agardo que goces moito desta viaxe. Nenos, apetecemos ir de excursión? A antiga Roma, o circo. Mestriña, onde estamos? Pois imos coñecer outros pasatempos dos romanos, que consistía en vir a destes recintos tan alongados e ovalados, chamados circos. Caio, a que dirigen os payasos? Non, rapaces, isto non é como as carpas dos nosos días. Eu sei, os circos romanos construíanse para exhibir unhas carreiras de carros tirados polos famosos cabalos. As famosas cuadras dirixidas polos famosos taurinos. Ourigas, que por certo ian no carro de pé. Sabíades que no circo máximo de Roma cabían ata 300.000 persoas e ocupaban unha superficie de 3 campos de fútbol? Fixéramos la espilla central que divide as pistas. Esas espillas eran decoradas por estatuas, obeliscos e atacales de auga para remediar a sede das bestas. Pois non debía ser nada doado dar as tradicionais 7 voltas sen accidentarse no intento. E por iso, os vencedores levaban a súa coroa de loureiro e unha boa fortuna. Eu teño ido que aos mellores cabalos ata lle facían monumentos. E como no fútbol, cada corredor lucía unha cor. Nas gradas colocábanse por clases sociais. A parte máis próxima á área onde mellores vistas hai, a tribuna dos patrocinadores e o xurado. Saíamos a pista. Vai comezar a carreira!